Espía. Aí ven o maio de flores cuberto, puxéronse a porta cantando meus... Sí, eu xa chamei por Home, ti, pero aí. estás aí, canta É que falando de Curros Enríquez, claro, é que teño que colocar aí o maio, que deba boa sorte, o que? Ai, Que a nos ver se dá limpe, boa demais. sorte para este plato de hora galego. Home, por suposto que sí, o que pasa é que eu pensaba, mira ti, veu má cabeza que estabas buscando aderezo por rebujito. Ah, aí tamén, cunha xesta, eu creo que o rebujito gana. Se pasa un pouco de xesta. Unha carpaza, oi, o rebujito vense arriba. Está Ti mal. sabes facer rebujito ou que? Non teño nin idea, pero gústame. Home, pois hoxe tens que aprender a facer rebujito, porque Veña. claro, a semana que ven é a Feira de Abril en Sevilla. E ti dirás, Sevilla queda lonxe, dende logo que sí, o que pasa é que hoxe aprendemos a facer rebujito, porque a Casa de Andalucía da Coruña xa comezou ca previa da Feira de Abril, e claro, están ali ca súa caseta, co seu rebujito, coas súas sevillanas e co seu flamenco, e nós non queríamos perder esta edición que xa a 19 que celebran da Feira de Abril. Pusemos en directo aí ata Coruña, porque creo que está aí Laura Vaqueiro. Laura, que ao mellor xa mollache o bico co rebujito e incluso te atreves a bailar unha sevillana con esas rapazas que se van a arrancar agora mesmo. Aquí estou, compañeiros, facendo a previa da Feira de Abril na Coruña. E non vos preocupedes que hoxe eu atrévome a todo. Rebujito, a bailar sevillana, non vos preocupedes, pero todo paso a paso, pasillo a pasillo. Comezamos falando con Jorge. Jorge, hola, ¿qué pasa, madre? Jorge, como hai que facer un rebujito en condición? Un rebujito ya bastanilla de San Lucas de Caí, la mejor del mundo. Ole, anda que no. Y un poquito de digestivo. Ole, mi arma. Vai preparando o rebujito. Home, que prepara aí que está boísimo. Mira. Ole, mi arma. Ahí va. Cale o segredo para que o rebujito sexa boísimo. Muchas ganas de pasarlo bien. Con ganas de pasarlo bien, tanto rico. Y bueno, pues Pinto, iso vai xa ben, probalo, non? A ver, Imos Laura. probar o rebujito por vos, a ver. Por nós, día outra. Vai por vos, compañeiros, boísimo. E despois este rebujito é de estar, bueno, cunha alegría tremenda, desta Feira de Abril que temos aquí. Imos, como non, a aprender a bailar sevillana. Pero antes, Fernanda, a ver, estes días na Feira de Abril, que podemos ver o sábado, domingo, toda fin de semana? Contanos rapidamente. Pois o domingo a unha hai unha misa que está cantada polo coro da Casa de Andalucía. Misa rociera, cantada polo coro, tablaín. Coro precioso. Non falta de Está nada. moi ben. Hai que dicir que están tamén convidados os galegos a vir aquí, por suposto. Home, claro, toda... Esperamos que a carpa teñamos que abrir os laterais para que a xente poda escoitar a... Sí, pois mira, imos xa aprender como se baila o baile sevillano, o baile flamenco en condición. Imos cunha sevillana. As sevillanas que é o que máis se baila en Sevilla. A ver, comezamos cos pés, que hai que saber dos pés. A ver, compañeiros, vos tamén quero vervos aí bailar en Por plató e suposto. a toda Estamos xa Galicia, preparados. A ver, os pés. O pé dereito diante. O izquierdo detrás. Un pouco aberto. Marcamos e cambiamos. Venga, con pé, para adiante, para atrás, para adiante. E cambiamos. E imos cos brazos. A ver, os brazos... Ai, que a mí gusta o brazo. Que A ver. pasou? Ai, mi madre mía. A ver. A ver, sevillana aí. Aí. E iso da mazá hai que facelo ou non? Como? O da mazá de roubar... Esa é unha lenda moi fea. Vai a exclusiva. Aquí non hai mazás. Aquí hai mans, brazos que se moven, que se... Imos bailar, e mira, que supón para vos a Feira de Abril. Vale, perfecto. Te vamos a enseñar la Ole. baila sevillana. 1, 2, 3. Creo que non me escoita moi ben porque é moi complicado ben. estar aquí. Imos despedirnos bailando. E os homes fan o mesmo. Eu tamén. Mouse. E vos aí O en prato mismito, tamén. Veña, E imos. ahora collemos así. Ole. Veña aí. Ole. Facemos lo mismo. O mismo. Vai para diante e A veña. ver aí. É que a mí gusta